A Deputación de Ourense, en colaboración cos balnearios da provincia, ten en marcha desde hai 12 anos o programa de termalismo social, onde se impulsa un factor fundamental para a competitividade do sector termal provincial, como é integrar o desprazamento aos establecementos termais. Para cada alo considerouse o tren como elemento clave, combinando o desprazamento por ferrocarril co transporte desde a estación ata cada un dos balnearios. Precisamente desde 2015 a Deputación asina un convenio anual con Renfe que permite a inclusión do billete de tren nas estancias termais. É, de feito, o único programa destas características de toda España que contempla esta posibilidade de tren incluído. Esa posibilidade aumenta agora coa inclusión do programa do termalismo social do tren Abril desde esta mesma semana. Esta incorporación non vai supoñer un cambio no prezo estipulado para os beneficiarios do programa. Desde o seu inicio no ano 2013, o programa de termalismo social da Deputación de Ourense ten suposto unha importante contribución ao sector termal. Nestes anos participaron no programa máis de 22.000 persoas, o que se traduce en máis de 75.000 pernotacións e máis de 200.000 técnicas termais administradas. No que atinxe os datos económicos, o programa de termalismo social ten aportado máis de 6 millóns de euros de impacto económico directo nos balnearios. Máis do 50% das persoas beneficiarias viñeron de fora da provincia e delas máis da metade empregaron o tren integrado no programa. Nos primeiros 4 meses deste 2024 pecháronse unhas 1.000 autónomas.